Boas noites. Queremos agradecer a vosa presencia, a da Concelleira de Cultura, do equipo que traballa en todos os sentidos, os magos do Ribeiro, e agora esperamos que o pasedes cojonudamente cos amigos de Santiago e arredores. Esperamos que o pasedes cojonudamente, que lle den moita caña e viva la fiesta, non? Hai bebercio, comercio e gracias a todos. Veña, caña. Que non di o nombre do grupo nin hasta. Tiñas que presentar ao grupo, non presentarte a ti, chaval. Hai que joderse. Con Bosco, Meija do Norte. Ai, non se lle foi a perola.
Con ganas de máis? Vamos aló. Bueno, presentámonos. Somos Meiga do Norte, vimos de campamento base Compostela e, bueno, gracias a Óscar e aí a un amigo que tiña por aquí, pois esta noite estamos con vos. Nos encantados, por agora comemos moi ben, a prova de sonido moi ben e agora é o noso momento de disfrutar, non? A nós, bueno, facemos rock en galego, basicamente, música de base rock, pero temos moitísimas influencias. Gústanos moito a poesía en galego e temos un poema de Curros Enríquez que imos a interpretar agora. Collemos unha letra súa que nos pareceu moi interesante e lle puxemos música. Espero que vos guste. Chámase Ai, un poema dedicado a unha morte dun fillo que tivo Curros Enríquez. Gracias. So